Boas estresadas, esta semana no noso diccionario imos falar dunha palabra que empeza coa letra R, de regla. Poderíamos estar falando desta regla, pero non. Segundo a Real Academia Galega, falamos dunha función orgánica da muller e das femias de certos mamíferos que consiste na expulsión unha vez ao mes dunha pequena cantidade de sangue para a vaxina. Como define a psicóloga Ana Salvia, a regla non é sangue como a que temos nas veas, sino que está composta por moco cervical, endometrio e, claro, sangue. Cando pensamos na sangue menstrual, pensamos en litros de sangue, pero non. Estaríamos falando de que en cada regra expulsase entre 25 e 80 mililitros de sangue, o equivalente a 3 culleradas soperas. O segundo María Esclápez expulsaríase entre 50 e 120 mililitros, o equivalente a un vaso de café. A regra, como di Leonardo Dantes na súa canción, ten o mes mil: a visita do mes, eso, a vermella, a prima comunista, a amiga, a monstruación, a monstruo, eses días. Pois, e por que se usan tantos nomes para referirse a ela? Pois por vergoña, porque hai xente que fai moitas bromas sobre ela, e cando somos nenas, rinse e deixamos de nomeala. Como se deixar de nomeala, non facemos a tela. Iso sí que podería ser un gran problema de saúde. Che, non toques a maionesa. Que dis, tío? Non creerás nos mitos da regra. Que non te enteras, non se corta, home, non teñas medo, como os langostinos. Existen moitos mitos ao redor da regra. Non tens que deixar de ir á praia ou á piscina, nin deixar de lavarte porque se che corte a regra. Tampouco se sincroniza coa de outras persoas. E claro que podes ter relacións sexuales. O peor dos mitos e cando producen discriminacións ou violencias, como o exilio menstrual no Nepal, do que temos un vídeo en YouTube. Ademais, noutros países, as nenas non van ao cole durante a súa regra porque non teñen donde asearse e porque se meten con elas. A regra é algo natural. Se non hai fecundación dun óvulo, terá que sair do organismo. E cal é o problema? É unha necesidade fisiolóxica como pode ser comer. E eu xa vou estando un pouco farta de ter que esconder a comprarse o tampón no peto como se fora un gran segredo. Bueno, esperamos que aprenderades moito neste vídeo e vémonos a semana que ven coa seguinte letra do noso diccionario. Chao!